titulei no Coas raíces na terra, que é unha homenaxe a 18 figuras galegas que contribuíron á creación da editorial Galaxia. Unha delas é, evidentemente, Ricardo Carballo Calero, que leva un texto por atrás que eu escribín. Se queredes, leovolo. Case que o tempo que José Montero e Aróstegui louvaban a súa historia e descrición del Ferrol, o dominio que os ferroláns tiñan da lingua castelá, Rosalía de Castro escribía cantares gallegos para demostrar que o idioma galego podía ser en calquera tempo vehículo de cultura. O certo é que, por circunstancias ben coñecidas, Ferrol virouse moi axiña de costas á realidade galega. Aqueles anos aos que alude Joaquín de Arévalo cando fala dos tempos da súa boa, en que se expresaba en gallego toda a distinguida sociedade ferrolana, quedan xa moi lonxe. Ende ben, Ferrol deu sempre figuras notáveis do movemento cultural galego. Ferroláns como Alberto Camino, Benito Viceto, Fontenla Leal, Xaime Quintanilla. Ferroláns son Ernesto Guerra da Cal, Xoana Torres, López Nogueira e outros, entre os que destaca o profesor Carballo Calero. A vocación literaria de Carballo Calero e a súa identificación coa causa de Galicia arrinca dos tempos da histórica revista Nós que dirixían Vicente Risco e Castelao. Despois, a traxectoria humana e intelectual de don Ricardo sería de absoluta fidelidade a uns ideais irrenunciáveis. Carballo Calero, dende a editorial Galaxia primeiro e dende a Cátedra de Lingua e Literatura Galega despois, fixo galeguismo prestixiando o noso idioma e a nosa cultura. Carballo Calero é figura sobranceira na Galicia cultural dos nosos días e os seus ensaios literarios son, polo rigor conceptual e a claridade expositiva, tan exemplares como a propia imaxe do autor, sólida e rigorosa ao tempo que transparente.